Técnico, outro lado do fío telefónico. Fernando Vázquez, que tal? Boas tardes. Moi boas tardes. Que tal? Bueno, primeiro desplazamento longo xa na segunda xornada, imagino, e que todo preparado para viaxar ata Canarias. Sí, claro, estamos mañán ben cedo para xogar pola tarde a 7:30 da tarde, hora canaria, e voltamos para aquí o domingo tamén ben cedo, xa estaremos o mediodía para xantar aquí, esperemos, bueno, que sexa cos 2 puntos en xogo. Bueno, ademais coa ilusión de que na primeira xornada en casa o equipo sumou os puntos en xogo, ademais derrotando claramente ao Balonmán Ribeiro. Sí, sumou, confirmou, penso que unha identidade por riba de Ribeiro nos 60 minutos, así que, bueno, moi contentos, non só tamén por os 2 puntos, sino por a diferencia que de cara a un futuro pode ser importante no tema do golaveras e, sobre todo, por impoñerse desa forma no xogo tamén, desa forma incontestable. Bueno, o objetivo este ano, lóxicamente, o primeiro, a permanencia, sobre todo tentando que se consiga canto antes para non pasar apuros. Sí, bueno, eu penso en un poquinho máis, hai que ser ambiciosos. Penso é o terceiro ano do equipo en primeira nacional. Sumamos a xente, os rapaces que fai 2 anos eran xuvenis de primeiro ano, con 16 anos, esta xeración que ven dende infantiles prácticamente acadando ano tras ano o campeonato galego, unha xeración tamén que foi top 8 de España. Así que, bueno, sumamos calidade e experiencia, entre comillas, porque inda que teñen 18 anos, como digo, moitos deles xa levan de 3 aniños, esa terceira temporada que están xogando en Primeira Nacional. E a partir de aí, penso que tamén nos reforzamos moi ben, con, bueno, Juan Pereira, un rapaz que ven do AR, un rapaz coñecido da casa como é Roy García, que foi do Balonmán Culleredo, pero en etapas de base foise para o Cisne de Pontevedra, recuperamos ese rapaz, e tamén, bueno, Enrique Traba, un rapaz que está que estivo en dinámica de CAR, de selección nacional en categorías bases, como é este Carballés, que, bueno, está cedido por parte do AR Coruña e que, bueno, que ten moitas esperanzas postos en él porque é un perfil de alto rendimento. Así que, sumando isto ao que xa tiñamos, pois penso que podemos dar un saltiño máis. Pero, bueno, está ben reseñado que o primeiro é conseguir esa permanencia canto antes e a partir de aí a ver se podemos mirar un poquinho máis cara arriba. Por lo tanto, una temporada que se presenta ilusionante este ano e, sobre todo, de cara a eses partidos que temos agora. O primeiro, ali en Canarias, me dicías antes a micrófono pechado que fundamental é chegar, descansar, haberá tempo, bueno, intentar tamén sumar os 2 puntos en xogo. Sí, algo que está, bueno, vai un pouco o fío de que comentaba anteriormente, non? Penso que antes de marcarnos un obxectivo concreto, por suposto o da permanencia, eso está máis que claro, pero máis que marcarnos un obxectivo moi claro como foi o ano pasado ou anterior, pois penso que debemos de ir pensando en cada fin de semana a ser moitísimo máis competitivos independentemente do rival contra o que xoguemos, non mirar eses equipos que parece que van quedar entre mitade ou metade baixa da táboa, sino que prepararnos para competir contra calqueira, inclusive contra equipos que acaban de descender ou que teñen un potencial supostamente maior, non? Esa é un poquinho a ambición que comentaba antes. A partir de aí, se non conseguimos sacar os 2 puntos da xornada, pois pensar xa na seguinte, fixarnos máis en nós, en nosa evolución, que no rival. Pensamos que Tacoronte é un rival tamén que sí, que podemos sacar 2 puntos, é un rival que tamén se reforzou con respecto ao ano pasado. Sabemos que este ano, inda que sona tópico, non vai haber un rival sinxelo. O ano pasado, pois, Juventud As Palmas estaba que non conseguiu ningún punto a final da competición e que, bueno, era bastante máis débil que o resto de equipos, pero este ano realmente non hai equipo débil, así que todos os partidos hai que traballarlos seguramente ao 100%,
bueno, vamos a Tenerife con esa ilusión. Penso que va a ser moi difícil, porque eles tamén é o primeiro partido que teñen a casa despois da derrota da fin de semana pasada no Rosal, que eran sacar os 2 puntos, e van a estar ao 100%. Conto con un equipo tinerfeño ao 100%, así que teremos que dar as nosas mellores prestacións. Pois seguro que vai a ser un partido interesante, sobre todo moi igualado. E antes de rematar, Fernando, se che parece tamén comentar que aparte do equipo senior masculino, hai que comentar que temos un conxunto das categorías base que se vai a desplazar esta fin de semana ata Portugal, en concreto no xuvenil masculino, que disputará a Supercopa Ibérica, tamén interesante, non? Moi interesante, penso que isto, bueno, é un logro que poucos equipos poden presumir del. Falábamos antes desa xeración que dende infantís foi na categoría infantil, na categoría cadete, na categoría xuvenil campeón galego, que xogou varios campeonatos de España, que incluso nun deles foi top 8. Bueno, pois o campeonato que se conseguiu ano pasado nesta categoría fai posible que este ano a seguinte xeración xuvenil dispute esta Supercopa Ibérica con campeón portugués, pues como campeón galego, ¿no? Así que, bueno, vamos con esa ilusión, sobre todo a disfrutalo, porque é unha experiencia única para os rapaces. Non sabemos cando se poderá repetir tal éxito, si realmente se pode repetir, así que, bueno, penso que para eles é un aprendizaxe enorme a todos os niveis. Pois Fernando Vázquez, técnico deste equipo senior masculino do Balonmán Culleredo, como sempre, moitísimas gracias por atendernos, boa viaxe e a ver se hai sorte ali en Tenerife. Moitísimas gracias a vos. Un saúdo, boas tardes. Un saúdo.